O río Anllóns é moito máis que un curso de auga. É a arteria principal que configurou esta comarca, a de Bergantiños, na zona norte da Costa da Morte. É moito máis que paisaxe, é historia, patrimonio, material e inmaterial, é vida. Sobre todo vida. Mais tamén é falar de fartura, porque ao seu paso moldeou un territorio fértil que produce multitude de alimentos de extraordinaria calidade que o sector da restauración destas terras transforma en exquisitos bocados dignos da máis alta gastronomía de calquera lugar do mundo. Probar a cociña que sae dos fogos do Anllóns por si mesmo é motivo máis que suficiente para visitar estas terras. Para nós, como Concello de Laracha, significa a posta en valor, que os veciños pois que disfruten do río, pero ao mesmo tempo que sirva de reclamo para que os visitantes que poidan vir aos distintos concellos pois que encontren unha oportunidade nesas épocas de desestacionalización, outono e inverno, que ten un atractivo especial tamén o río. Cando fago as salidas cos compañeiros do club de ciclismo para entrenar sobre todo a técnica na bicicleta. Son zonas moi bonitas, pero moi técnicas, porque hai moito árbol, entón para practicar calquer deporte está moi ben. Neste país dos mil ríos, o Anllóns é o que nos articula e nos dá vida á comarca de Bergantiños. E lembro o símil que Xan Fernández Carrera fai co Pai Miño. Se o Pai Miño nos identifica co país galego, o Anllóns é o que identifica as terras e o val de Bergantiños. Nestas terras producen alimentos de unha extraordinaria calidade, tanto na parte de horta, nestes momentos estas terras son a segunda despensa de horta de Galicia, como na parte de carne e incluso estamos pegados á costa, esa costa formidable que é a Costa da Morte, donde o marisqueo e tamén a lonxa pois abastecen os mariscos e pescados de mellor calidade que se poden atopar en calquera lonxa do mundo. Polo tanto, temos todos os ingredientes para fabricar os mellores platos e temos os mellores ingredientes para facer da nosa cociña unha cociña relevante a nivel estatal e a nivel europeo. Sentímonos moi orgullosos de formar parte dunha comarca donde é doado traballar e conseguir produtos de proximidade de moitísima calidade. E sería un placer inmenso ver como a angula do Anllóns pode volver ás nosas cartas. Eu creo que non concibiría a miña cociña sin as hortalizas de proximidade porque son os recordos da nosa infancia. E esos recordos son os que se quedan gravados na mente e sobre os que ti logo fais os platos. Entón, para min, a verdura, o pescado e todo o que conleva o produto de cercanía é a base da miña carta.